no sé. Es, yo no, es, me acabo de enterar porque me lo acabas de decir tú. Pues es que lo veo bien, porque es que no es lo mismo el cuerpo de un hombre que de una mujer. No, antes decían que estaba basado en el cuerpo de un hombre. Pero a veces sí, porque hay tallas que non ten, que non hai en tiendas pa moitas mulleres. E de feito, cando compras un pantalón, a maioría das mulleres queixámonos da cintura. É cada vez máis moi fluxo da cintura, bailame. Hai lugares en tiendas nas que che teñen un lugar específico pa esas tallas. As gordas que somos un pouco gordas temos que andar que roupa, en fin, e a roupa anti-gorda tampouco non hai, encontras extravagancias. E que moitas señoras como nós teñen que vir á plaza, que é onde temos algo para personas maiores. Que nos comerte non hai nada. Hai moitas mulleres que están tendo problemas, pero a medida non sei. A simple vista parece unha cousa boa, pero creo que había que redefinila máis. O que dixeron na tele é referíndose a estas rapazas que houve tan delgadiñas. E agora queren poñer solo tres tallas, desde non sei que anos hasta 30. E despois de 30 hasta 60 outro tallaje, para todos igual. E despois de 60 hasta non sei que anos outra talla. A miña opinión en canto a lei esta, que, bueno, aos datos que quitaron das entrevistas cas mulleres españolas, creo que realmente non se pode unir a todas as mulleres en tres grupos, ¿no? Cada unha pues é moi diferente, non podemos asuntarlas a todas en tres medidas diferentes. Non podemos ver tres dibuixos e identificarnos exactamente con un deles, é moi difícil. Da igual que tiñas unha, pois vamos a poñer unhas tallas extremas. O xente que ten a 38 millóns de caderas ten a 36 de cintura. Creo que ao principio é un pouco extrema a medida, non sei, había que estudiarlo máis, consultalo pois cos diseñadores ou modistos ou tal, porque eu, por exemplo, xe vi nas noticias que todos os modistos estaban en contra disto, todo eso, todos negábanse, entón vai traer consecuencias. Unha, por exemplo, unha moi gorda, a muller falle falta a talla grande, e falle falta pequena nas mangas, pequena ou grande nas mangas. Bueno, despois xa non falemos de outro tipo de talla, que a mellor é unha 36, ou o mellor dixe que é unha 42, e a mellor está equivalindo a unha 38, non? Por eso de... Quizáis máis tipos de mulleres, non? Non só tres, sino máis tipos de mulleres que as que nos podemos identificar, porque eu, por exemplo, non me identifico con ninguna das tres que saíron, non? Non sei se ti. Si ves, por exemplo, grandes comercios, eu creo que xa habrás oído, claro, ou iso que... Si poñe a mellor unha 42, a mellor é dunha anorésica, non? Están tratando de decir ou de facernos creer que todo vale, que calquera corpo vale, pero en verdade non é así. Do da cintura, todo o mundo nos queixamos.